Señoras y señores, muy buenas noches y bienvenidos a una nueva edición de Galicia Opina en este jueves 17 de febrero. Están con nosotros los diputados y diputadas de la Cámara Autonómica. Empezamos por mi izquierda. Nos acompaña en esta mesa la diputada del Partido Popular, Paula Pardo. Muy buenas noches, bienvenida. Hola, buenas noches. En representación del Bloque Nacionalista Galego está la nueva viceportavoz del Grupo Parlamentario en la Cámara, Ana Luisa Bouza. Muy buenas noches, Hola, bienvenida. buenas noches, gracias. Y finalmente, en representación del Partido Socialista de Galicia, el único hombre el día de hoy en esta mesa, don Luis Toxo. Muy buenas noches y bienvenido. Muy otra buenas vez. noches. Buenas noches. Y como siempre está con nosotros también nuestro compañero Marcos González, que nos irá transmitiendo las preguntas de los telespectadores. ¿Qué tal, Marcos? Buenas noches. Hola, buenas noches a todos. Una semana más hemos recibido bastantes preguntas de nuestros espectadores, pero solo podemos quedarnos con dos, así que por su actualidad hemos escogido una sobre la reforma laboral y otra sobre la escisión del Bloque Nacionalista Gallego. Lo iremos viendo. Dos temas de suma actualidad. Volvemos en unos momentos contigo, Marcos. Pues finalmente los sindicatos se han mantenido en sus 13 y han rechazado la oferta de la Xunta sobre los ajustes en las condiciones laborales de los trabajadores públicos. Esta mañana, en su reunión semanal, el Ejecutivo ha aprobado el anteproyecto de ley que en breve irá al Parlamento. La revisión del complemento de incapacidad temporal, aunque suavizada ayer mismo por el Ejecutivo, y la reducción de jornada para los interinos son las medidas más polémicas. Tampoco ha habido acuerdo sobre el ahorro que supondrán estas medidas de ajuste. La Xunta considera que se lograrán recortar 80 millones de euros anuales, mientras que los sindicatos aseguran que no se alcanzarán los 20 millones de ahorro al año. Y la Cámara Autonómica ha retomado su curso normal de sesiones y lo ha hecho con varios cambios en algunos escaños. La foto actual del hemiciclo es mayoritariamente femenina. De los 75 diputados del Parlamento de Galicia, 38 son mujeres. Galicia cuenta a partir de ahora con el único Parlamento con mayoría femenina, una cifra simbólica que la presidenta del Parlamento, Pilar Rojo, ha considerado conveniente inmortalizar en una instantánea, y lo hicieron en el centro del hemiciclo, pero con la ausencia de las diputadas socialistas que prefirieron no salir en la foto. Pues a pesar de la oposición de los sindicatos y tras 2 semanas de mucha tensión, el Ejecutivo ha aprobado esta misma mañana los ajustes laborales para la función pública, con algunas novedades, como son la revisión de los sueldos y las dietas de los altos cargos. Ampliamos los detalles en el siguiente informe. El Consello de la Xunta aprobó esta mañana el anteproyecto de ley que introducirá recortes en el empleo público. Además del contenido que ya se conocía, el documento incluye 2 novedades. Una es la temporalidad de los ajustes. La Xunta los revisará en 2 años y tomará decisiones en función de la evolución del PIB. La segunda afecta a salarios y dietas de los directivos. A inclusión dunha habilitación ao Consello do Goberno galego para que adopte medidas que revisen as retribucións que perciben o persoal directivo das entidades do sector público autonómico, tanto as retribucións básicas como as percepcións económicas por dietas ou asistencias a consellos de administración. En el caso de interinos y personal laboral temporal, la norma habilita al Consello para decidir sobre la reducción de jornada, una posibilidad que Feijóo calificó de excepcional. Posibilidad excepcionalísima, excluída a educación e excluída a sanidade, donde os interinos van a manter os seus horarios e as súas percepcións. Desde que la Xunta anunciara sus intenciones, las movilizaciones en contra de las medidas se han sucedido. La comisión de personal de ayer se cerraba sin acuerdo entre gobierno y sindicatos, algo de lo que se culpan mutuamente. Enorme receptividade por parte da administración en relación cunha proposta sindical sorprendente, que é simplemente non querer negociar e simplemente plantexar que se retire o proxecto. Nos volvemos a solicitar, y como todo o mundo sabe, a retirada completa e que estamos dispostos a negociar calquer tipo de medida que supoña a racionalización da administración pública. Que a negociación non se pode desarrollar en estos términos, que hai que abrir unha mesa verdadeira de negociación e non de imposición. La intención de la Xunta es hacer que el proyecto llegue cuanto antes al Parlamento para conseguir su entrada en vigor en el menor tiempo posible, un trámite que todo apunta a que no estará exento de polémica y movilizaciones en las calles.
Bien, hay dos novedades con respecto por lo menos a lo que sabíamos hasta ayer mismo. Las dos novedades son la temporalidad de las medidas, que durarían solamente 2 años, esto es nuevo, y por otra parte, de alguna manera se incorporan algunas de las demandas de los sindicatos con referencia, ¿no?, a la revisión de las dietas y de los salarios de los altos cargos. Señora Pardo, ¿cree usted que esto es una matización de las medidas con respecto a las iniciales? ¿Cree usted que el Gobierno le lanza un poco un guante a los sindicatos con la inclusión de estas dos novedades en el anteproyecto de lei? Bueno, realmente o que demostra é que o Goberno sempre tivo vontade de diálogo, vontade de negociar cos sindicatos. Eso, dende o primeiro día, dende o minuto 1 no que o Goberno plantexa a necesidade de facer este tipo de axustes para cumprir a solvencia orzamentaria que require a comunidade autónoma, dende ese mismo momento tendeu man os sindicatos para falar e para dialogar sobre estas medidas. A resposta dos sindicatos foi totalmente radical, o que pretendían era a retirada do texto, algo insólito, porque se o Goberno plantexa unha cousa, evidentemente non a vai a retirar, poderá negociala, poderá haber tiras e afloxas e poderá haber negociacións. Pero pedir a retirada xa é de entrada pois cerrarse ou pecharse neste caso a negociar ou a que haxa algún entendemento e algún diálogo. Por iso eu creo que, bueno, que esta mañá pois fixeran esas dúas concesións, demostran que o Goberno do Partido Popular pois tiña vontade de diálogo efectivamente, e bueno, que estamos nunha situación de crise excepcional, nunca houve unha crise deste calibre e, por tanto, as medidas son excepcionais, pero porque así o require o contexto socioeconómico no que nos atopamos. E a temporalidade das mesmas tamén, bueno, pois demostra que efectivamente non hai un ánimo de ir contra ninguén, sino que o que se trata é de resolver, bueno, pois unha situación económica dada nun momento temporal concreto, que se mellora, pois lóxicamente se volverá á situación anterior. ¿Le parecen a usted, señor Toxo, razonable estas dos matizaciones que hace la Xunta? Ben, a mí isto o primeiro que me recorde é algo que decía fai moitos anos Moisés Dayan, en relación non, evidentemente, con este problema, pero que decía, si vostedes están de acordo co que eu digo, estaremos de acordo os dous. Ben, creo que de diálogo relativamente pouco. E si hai algo... Se trataba de un general, ¿eh? Sí, sí, sí. Quiero decir de un militar. Sí, bueno, pero o que quero dicir é que decía isto e sirve de, bueno, de exemplo, que o diálogo sempre é difícil de acadar, pero en todo caso creo que estas primeiras, digamos, cesións das que se están falando, teñen moito máis que ver con movilizacións que se están dando por parte de colectivos que se sinten moi afectados, porque os recortes están chegando a un punto no que xa son excesivos, que con a boa vontade do propio goberno, non? Colectivos pois como Colegio Médicos ou colectivos como os mestres, colectivos que se están mobilizando seriamente son os que están obrigando a repensar e a reconsiderar algunhas das medidas. Entiendo que el colectivo médico precisamente queda excluído de estas medidas, ¿no? O colectivo médico, a área sanitaria e a área de educación precisamente quedan excluídas destas medidas. Logo falaremos de eso tamén. E o colectivo médico, en calquera caso, o que dixo é que en Galicia, en relación ás outras comunidades autónomas, as cousas non están tan mal como en outras, é dicir, non estamos a nivel de Cataluña, onde se pechan absolutamente camas, onde se pechan centros de saúde os sábados. Paula, todo chegará, non te preocupes. Bueno, pero de momento en Galicia non chegou, un pequeno esforzo, chegaremos. Pero non chegamos, entón, eso quere dicir que aínda temos un plus de resistencia respecto a outras comunidades autónomas que se consideraban na Champions League, como era Cataluña. Hai uns anos, quen nos iba a decir que Cataluña iba a estar na situación na que está actualmente? Ningún galego creería que a súa comunidade estaría algún momento por riba de Cataluña. Pois agora estamos nun momento non que Galicia, por sorte, aínda que na situación desgraciada na que nos atopamos, estamos nun nivel todavía non tan baixo como Cataluña. E hoxe, precisamente, temos o da Axencia Moody's, que Cataluña está casi ao borde dos bonos basura, e Galicia todavía non chegamos aí. Por tanto, eu creo que en Galicia o tema da sanidade está
moi ben respecto a outras comunidades. Efectivamente que estamos nunha situación que podría ser mellorable? Por suposto, que moito, claro. Señora Bouza, vamos a ver, el señor Toxo hablaba de unas medidas que eran, no sé cuál es el adjetivo, no me acuerdo el adjetivo que utilizó, pero que eran excesivas ya, ¿no? Una de las medidas, por ejemplo, es recortar los días de asuntos propios, ¿no? De 9 a 6, ¿no? Es decir, usted, su formación, evidentemente, el Bloque Nacionalista Galego, ¿cree realmente que estas medidas son tan excesivas? Quiero decir, no hay recortes salariales, el argumento de la Xunta de Galicia es decir, precisamente no vamos a hacer recortes salariales y entonces estas medidas son inevitables si queremos evitar tocar a los salarios. Es decir, son tan estrictas, tan severas estas medidas como para que haya una movilización y una amenaza de sacar a todos los trabajadores públicos a la calle? Bueno, en primeiro lugar, eu creo que hai aquí un problema de talante, non? A mí me parece que cando se pide a retirada do anteproxecto de lei, non se pide a retirada e ficar na situación que estamos agora, porque os sindicatos entenden que hai que revisar as condicións laborais. O que piden é a retirada do proxecto para negociar. Non é unha interpretación que eu faga, é o que din os líderes dos sindicatos, o que acabamos de escoitar, ¿no? Retiremos para negociar medidas, ¿no? Despois eu creo que hai outro problema de tono, ¿no? É dicir, criminalízase aos funcionarios. En que sentido? Dase por feito que cando os funcionarios se poñen enfermos están mentindolle a administración. Porque o que se fai é recortar a prestación salarial cando a xente se pon enferma. Se hai un problema de fraude nas baixas sanitarias dos funcionarios, o que haberá que facer é inspeccionar, pero non nos parece de recibo que paguen xustos por pecadores e por un suposto fraude nas baixas se recorte a prestación. Despois, dice que non hai recorte salarial, pero hai recorte de xornada. O único de todas as cuestións que aparecen na lei que non afecta a sanidade e a educación é o recorte de xornada, o recorte de días de asuntos propios, todos os demais asuntos, o recorte na prestación salarial das baixas, todo eso afecta a todos. Educación e sanidade tamén. O único que non afecta a educación e sanidade é a reducción de xornada. E a reducción de xornada leva consigo unha reducción de salario. Solo para los interinos e temporales. Bueno, unha reducción de salario afecta a milleiros de traballadores da función pública. Non, é voluntaria, regúlase no mesmo artigo a voluntaria e a forzosa. Regúlase a voluntaria, que se fará a petición do funcionario e sempre con acordo do seu directivo, e a forzosa, que se obligará a asumir por parte do personal traballador a iniciativa do goberno. Esa reducción de xornada obligatoria que di o presidente que será excepcionalísima, pero non sabemos o que quere dicir excepcionalísima, leva consigo unha reducción de salario, non é unha reducción de xornada nada máis, porque senón non sería en si mesma mala, leva consigo unha reducción de salario. Así que este anteproxecto de lei supón tamén unha reducción salarial. A min pareceme que estáse a producir pois unha cantidade importante de malentendidos e de falla de información en relación co asunto dos funcionarios. A mellor é unha percepción miña, nada máis, pero un país como o noso, que ten uns 2.600.000 funcionarios, dos que o 43%, aproximadamente, son profesores e personal sanitario. 2.600.000 funcionarios? Yo non conozco el dato. Sí, pero ese dato é un dato... 90.000 afectados en Galiza. Sí, pero 90.000 persoas afectadas en Galiza. Eu quero salientar que de eses 2.600.000, prácticamente un pouco menos da mitade son profesores, tanto de ensino básico como universidade, e personal sanitario, é dicir, médicos, auxiliares, enfermeiras, etc. Fixarvo que é unha cantidade importantísima, non? Ben, primeiro lugar. Segundo lugar, se fala de que os salarios dos funcionarios, o salario dos funcionarios está estudiado tamén, está publicado en moitos lugares, son salarios que están entre os 1.200 euros de media e os 3.000 euros, depende en que categoría. Dende logo, os de 1.200 euros cheganse prácticamente ao 80%. E logo despois hai outra cousa, hai que hai moitos funcionarios neste país, se di, este país está no ranking, no posto 16 en Europa de funcionarios, ten un 5,5 funcionarios por cada 100 persoas. De logo moi por debaixo de Suecia, moi por debaixo ao nivel de Alemania, etc. E logo aquí xa empezamos a falar
agora sí, da crise. E cando falamos da crise, decía o Ana fai un momento, creo que con plena solvencia, de que se demoniza ao funcionario, se criminaliza, mellor criminalizar é unha palabra moi fuerte, porque se así o retiro non pasa nada, se responsabiliza ao funcionario en líneas xerais, en relación ca crise. Bueno, todos sabemos que a crise non ten responsabilidade ningún ao funcionario, senón máis ben, pois, sistema financiero, sistema banqueiro, a veces simbiosis entre promotores, constructores, banca, e concretamente en España, etc. E agora chego ao que me parece máis interesante. Non sin antes decir que algunhas persoas do goberno actual, que para min son tan dignas de respeto como de calquera outro goberno, pois teñen alimentado isto que estou dicindo de demonización. Por exemplo, sin ir máis lonxe, agora que marchou Pilar Farjas, chegou a decir dos facultativos que as peonadas pois eran unha trampa, porque pola mañán non traballaban e pola tarde querían cobrar unhos euros. Bueno, xa remato. Sí, por favor, porque se non nos va a dar tiempo a... No, pero mira, eu creo que todo isto está creando unhas determinadas condicións para xustificar, a miña tese, pode compartiles ou non, naturalmente, a privatización ou o desmantelamento dos servicios públicos ou a subcontratación dos mesmos. Primeiro, xeneremos un ambiente hostil en relación cos funcionarios, con todas estas cifras que a veces non se coñecen, e logo xa temos motivos para xustificar a privatización. 30 segundos, porque luego quiero que veamos lo que piensa la ciudadanía precisamente de los recortes a los funcionarios. O primeiro que quero deixar claro é que non se lle pretende baixar o sueldo aos funcionarios, tal e como fixo o señor Rodríguez Zapatero por decreto. É dicir, a mí me parece moi ben a oda, a defensa aos funcionarios que acaba de facer o señor Luís Toxo, pero que eu lle recordo que o seu partido non fai moito tempo lle baixou o sueldo aos funcionarios, o sea que, bueno, que cando lles corresponde a gobernar tamén fan os axustes donde consideran que hai que facelos, e agora decimos donde digo Diego. E fala vostede da señora Farjas que falou das peonadas. Mire, eso está basado en estadísticas, e a productividade é a que é, e cando se ve que efectivamente a productividade é maior no momento de horas extras, productividade pola tarde que pola mañán, hai que dicirlo a xente. E fala vostede que se criminaliza os funcionarios. Mira, os funcionarios non se lles criminaliza. O problema que temos é que nos orzamentos hai un capítulo 1 que é o que se refire aos gastos de persoal, que non hai forma de cambiálo, é dicir, temos os funcionarios que temos, e iso non se pode tocar. Xa se fixeron axustes noutros capítulos, e xusto no 1 non se pode facer, pero agora chega un momento en que a estabilidade orzamentaria nos exixe que fagamos ese axuste tamén no capítulo 1. E detrás da Xunta virán outras administracións, porque como vostede sabe, eu estou en Santiago, e aquí falamos de 9 días de asuntos propios a 6, pero sabe cantos días de asuntos propios teñen os funcionarios do Concello de Santiago? Vostede o sabe porque foi teniente de alcalde e gobernou moitos anos en Santiago. 18 días de asuntos propios, casi un mes máis de vacacións. Eso a cidadanía hai que explicarlo. E eso hai tamén que non se pode ser que no verano estemos sin funcionarios e chegue ahora o mes de Nadal e tampouco teñamos funcionarios porque xuntan os días de asuntos propios. E que hai medidas sobre as que chegaríamos a un acordo. Eu creo que os días de asuntos propios non son o problema, os días de asuntos propios. Non o son. Nin é o problema, porque esta lei tamén establece que desaparece temporalmente o plus de altos cargos. Unha demanda que puxo o Bloque Nacionalista Galego en esta legislatura no Parlamento e que foi rexeitada. Nos estamos de acordo con que desaparezca, propuxémolo nós. O problema é que xunto con esas medidas sobre as que eu creo que non habería problema tampouco cos sindicatos de chegar a acordo, aparecen outras medidas que sí son recorte de salario e que sí son recorte de dereitos. E non estamos a falar precisamente do recorte dos salarios máis altos. E para que? Porque esos 80 millóns ou 20 millóns que se van a recortar ao ano, a donde van? Porque aforramos para que? Pois a lei tamén di para onde van. Para onde van? Para recortar a partida sin ir a ningún outro sitio. Les propongo que vayamos a ver lo que opina la gente de la calle, porque la pregunta de quién debe soportar el peso de los ajustes evidentemente es polémica, ¿no? En Galicia Opina hemos salido a la calle para ver cuál es la opinión de los ciudadanos. Estos son los testimonios recogidos. Desde el primer momento, la Xunta dejó claro que los ajustes eran imprescindibles para evitar una bajada generalizada de los salarios
Pero los sindicatos no se rindieron sin luchar. Una y otra vez salieron a la calle para protestar contra lo que consideran un ataque frontal contra sus derechos como trabajadores. Traballamos arreo como os demais, nadie nos regala nada, en atención directa onde se está dando o corte máis importante, eso redunda na calidade dos servicios. Se cargan os dereitos máis básicos aos traballadores, os máis básicos. O sea, despois diso xa que te queda asiente, nada. Nos queren quitar as compensacións por traballar en domingos e festivos, se supón unha media de sobre 20 e pico días ao ano. Eu creo que debían ter un poquinho de vergonza e empezar por eliminar estes grandes pozos sin fondo que son empresas, entes que crean cada político de turno que entra ao gobierno. Pero nosotros no quisimos quedarnos solo con la opinión de los afectados, también salimos a la calle para comprobar si el resto de los ciudadanos se solidarizaba con los empleados públicos. Se queren poñer ben o país, tiñan que empezar por eles, empezar a recortar non sempre no mismo. Pienso que deberían de dar ejemplo a ellos, que son los que mejor están, viendo lo que hay por ahí. Yo soy funcionario jubilado y tengo que darle la razón en este caso al gobierno. Los funcionarios que tienen exactamente garantizado de por vida un puesto de trabajo no tienen ninguna solidaridad con la gente concretamente que puede perder su puesto de trabajo. Bueno, eu fui funcionaria, estou totalmente de acordo. Non hai dereito a que uns dereitos adquiridos que os quiten así de repente. Unha injusticia completa, eu eso é unha injusticia. O sea, que vexo ben que van todos a folga. E eu porque se son vellas, non iba con eles. En una sociedad golpeada por el drama del paro, pocos simpatizan con los que tienen trabajo asegurado de por vida, aunque según los sindicatos este rechazo frontal responde a los esfuerzos de la administración por venderle a la sociedad una imagen distorsionada de los empleados públicos. Polémica la situación, ¿no? Es decir, evidentemente los afectados se defienden, pero el resto de la ciudadanía no ve con malos ojos los recortes, sí, pero, eso es indudable, ¿no? Sí, pero Carla, pero fíxate, polo que acabamos de escoitar, a min pareceme que falta información, por eso a min me pareceu oportuno dar algunha das informacións. Primeiro, si me permites, quisiera contestarlle a... Pero no forman parte de los 5.300.000 parados, quiero decir, eso es lo que percibe la ciudadanía, que ¿no? le conteste a Paula, pola que sinto unha especial simpatía corporativa, porque está no concello onde estiven eu, e deixa que lle conteste, ademais voulle decir que a min o maniqueísmo de que este é bo, este é malo, a estas alturas da miña vida xa me parece que hai que matizalo, ben. É dicir, cando se di que Zapatero baixou o salario, hai que dicilo todo. Sí, é certo que baixou 5% o salario e tamén na comunidade autónoma, nos complementos, Feijóo tamén axudou a baixar na súa parte a alícuota os salarios. Pero ben, deixemos eso. O sí que é certo que en estes momentos hai unha conxelación para o ano 2011 e para o ano 2012 dos salarios que perciben os funcionarios, primeiro. Segundo, hai un incremento no que se chama o gravamen do impuesto da renta das persoas físicas que nos afecta a todos, funcionarios e non funcionarios, evidentemente, pero que todavía retrocede un pouco a capacidade adquisitiva dos propios funcionarios e do demais personal. Hai unha disminución de plantillas, evidentemente, non se convocan prazas. Hai un incremento das horas de traballo. E hai, bueno, outros aspectos colaterales como poden ser os copagos que tamén nos afectan a todos. Quero dicir que cando se fala, hai que falar con todas as cartas en riba da mesa. Decía fai uns días un bo amigo meu que é Luciano Vidán, presidente do Colegio Médico da Coruña, persoa que coñezo desde que éramos rapaces, unha cousa que me parece dun gran sentido común. Decía, en relación cos temas sanitarios, que primeiro hai que comenzar ca reformas e logo cos recortes. Pareceme de sentido común e o aplaudo. Son amigo personal del, sabedes que é unha persona do ámbito conservador, para min é un home extraordinario e o aplaudo. Decía outro amigo meu, que Francisco Reyes, unha cousa importante tamén que deberemos ter en conta. No ámbito sanitario, recordo que xunto co ámbito profesional, casi son a mitad dos funcionarios, decía, estáse mantendo a educación e estáse mantendo a sanidade gracias aos bons profesionales que temos. E é certo, eu pertenzo ao sector da sanidade, no ámbito da electromedicina, etc. E podo decirvos, podedesme creer, que hai auténtica vocación e hai vocación de servicio importante.
E hai moitísima xente que está en este momento facendo un esforzo, Paula, moi grande. É que iso ninguén o pon en duda, Luís. Vamos a ver, ninguén pouso en duda nunca nin a profesionalidade dos funcionarios. É certo que hai funcionarios... Como non o poñen en duda se acabamos de escoitar cousas fuertes contra eles? No, pero que vamos a ver, pero que iso é como en todos os colectivos. Cando un abogado presenta unha factura moi excesiva, todos os abogados somos ladróns. Cando un médico comete unha infracción... Non, isto non vai de anécdotas. No, pero cando hai funcionarios que collen baixas sucesivas, están de baixas sucesivamente, se sabe porque, bueno, ao mellor é moito máis fácil que nunha empresa privada, porque a xente... No, pero claro, lóxicamente, por suposto. Hombre, Esperanza Aguirre acaba de facelo. Esperanza Aguirre, simplemente con anunciar que iba a quitar o plus de productividade por enfermidade das persoas que estuveran de baixa, ao día seguinte se incorporaron na Comunidade de Madrid 2.400 funcionarios que estaban de baixa. Claro que se corrixen, claro, Luís. Pero o que hai que facer é, mira, a profesionalidade non a duda ninguén pon en dúbida a profesionalidade. Home, Pilar Farja si o puxo en dúda. No, Pilar Farja si o puxo. E se me permitides, o que non se pode é alimentar a idea de que a situación dos parados vai mellorar porque se precaricen as condicións de traballo dos que teñen emprego. Porque neste caso non é verdade. Vanse precarizar, vanse empeorar as condicións de traballo dos funcionarios e iso non vai ter ninguna repercusión en mellorar a situación dos parados. Ninguna. Perdona, déxame rematar. O que sí que vai empeorar é a calidade do servicio que os funcionarios prestan a todos, aos parados e aos que non teñen traballo. O que vai a empeorar é a calidade do servicio sanitario, do servicio educativo e do servicio de atención administrativa. Entonces, vai a perxudicar aos parados, non os vai beneficiar. A precarización das condicións de traballo dos funcionarios non beneficia aos parados. Non lles van sacar os cartos aos funcionarios para darlles traballo aos parados, porque esos cartos que se van a forrar vanse eliminar do orzamento. Non se van a dedicar a traballo productivo, non se van a dedicar a mellorar servizos. E, por tanto, estáse alimentando un diagnóstico que é incorrecto. Non, pero que en ningún momento ninguén dixo que eses cartos iban a utilizar nos parados. Estamos falando da solvencia orzamentaria, que é tan importante para o procedimento... Un recorte engadido dos orzamentos, un incumplimento da lei de orzamentos... Lóxicamente, que temos que ter estabilidade orzamentaria para cumplir o déficit. Hai que cumplir a lei. E a lei de orzamentos marca uns capítulos. Ana, hai dúas opcións. Ou poñernos na situación que está Grecia, ou seguir facendo reformas e axustes aquí. Ou non facer nada. Ou na de Islandia. Hai moitas outras opcións. Mira, para non facer nada xa estuvemos ahora durante 8 anos con goberno socialista e así estamos como estamos. Deberíamos falar un pouco máis de Islandia, que meteu os banqueiros na cárcel e están crecendo 3% anual. Bueno, eu creo que xa estuvemos 8 anos sin facer nada e creo que é momento de facer tomar o toro polos cornos e facer o que hai que facer para intentar manter a estabilidade orzamentaria e para ter contido o déficit. Pero, Paula, o que hai que facer non é o que estás facendo vos. Señora Bouza, vamos, por favor, si les parece, con la primera pregunta del espectador, que me temo que no nos alejamos de esta discusión. Adelante, Marcos, por favor. Pues como era de esperar, esta semana hemos recibido bastantes preguntas sobre la reforma laboral y de entre todas ellas hemos decidido quedarnos con la de Rosa Goberna, una espectadora que quiere saber para cuándo podemos esperar comenzar a notar los efectos positivos de la reforma laboral. El mismo presidente del Gobierno ha reconocido en el Congreso que la reforma no creará empleo a corto plazo y Rosa lo acepta, al fin y al cabo es una reforma estructural y necesita tiempo, de acuerdo, pero quiere saber de cuánto estamos hablando, 3 meses, 6, 1 año, ¿ustedes qué piensan? A ver, señor Toxo, ¿cuándo empezará a dar resultados? Si los da, bueno, todavía está por ver, pero sí, se supone que este bloque importante que era la reforma laboral debería empezar a dar resultados en un plazo, la espectadora decía 3, 6 meses, 1 año. Bueno, si o goberno actual, con todos os dispositivos de información de que dispón, sigue na ambigüedade, calculada, evidentemente, e non pode dar unha cifra, digamos, de saída, porque hai moita incerteza, sin duda de ningún tipo, malamente, podería eu decir, o 14 de maio do ano que ven estaremos estupendamente. O que sí é certo é que son medidas radicales que facilitan e abaratan o despido, o ten que saber todo o mundo, e o saberá, co paso do tempo, con toda a seguridade, e creo que así non se vai a mellorar, pois naturalmente nin a calidade do emprego, nin o emprego mesmo, non?
Falouse por un espectador tamén da falta en estes momentos no horizonte máis inmediato de dereitos en convenios colectivos, etc. etc. Que esta medida de reforma profunda e radical, como se dixo, vai a ser positiva ou non, tampouco eu podía decir radicalmente que non o vai a ser. Eu sospeito que non. Sospeito que non vai a ser unha medida que vai a perxudicar. De feito, o presidente do goberno actual xa dixo, vaise incrementar o paro antes da medida. Xa sabía como poñer a tirita antes de que viñera a enfermedade. Claro, bueno, las medidas evidentemente no son de efecto inmediato, ¿no? Claro. Señora Pardo. Vamos a ver, efectivamente, son medidas que a ninguén lle gusta tomar, a ningún político, aos políticos, pois, en xeral, nos gustaría máis, pois, ter cartos pois, a disposición da cidadanía e poder, bueno, pois, facer obras, infraestructuras, carreteras necesarias, puntos de luz, etc. etc. Pero como non é esa situación na que nos atopamos, que é unha situación pois, moi complicada e moi complexa, pois hai que tomar medidas deste calibre. O que permite a actual reforma laboral é flexibilidade frente á rixidez da anterior situación laboral que tiñamos en España. Que estaba levando consigo a anterior situación? E actual, vamos, que era que moitas empresas se veran abocadas ao peche directamente, é dicir, sin posibilidade de renegociar entre os seus traballadores outras condicións pola rixidez da normativa laboral. Cando unha empresa pecha, está demostrado que tarda 10 anos en volver a recuperarse ese mercado de traballo que deixa baleiro esa empresa que pechou. E cando unha empresa nace, pois tarda polo menos 5 ou 6 anos en ter un pouco de músculo financiero e un pouco de músculo de negocio. Si nos conseguimos que se manteñan as empresas que non pechen, conseguimos frenar eses anos de decadencia que supón o peche de empresas e de que xurdan novas empresas con esas dificultades que nos atopamos. Eu tampouco sei se vai a ser a moi longo plazo ou a moi corto plazo. O que está claro é que esta flexibilidade vai a favorecer que moitas empresas non pechen. E, por tanto, eu creo que ese é un obxectivo importante e que, bueno, claro que a ninguén lle gusta que se incremente ao mellor a temporalidade no traballo, claro que a ninguén lle gusta, pero que a temporalidade agora mesmo tampouco era boa, porque nestes últimos anos se destruíron casi 3 millóns de empregos. Por tanto, ca normativa laboral que tiñamos ata agora, tampouco se frenaba o desempleo. Entón, bueno, démoslle un marxen de confianza á normativa que está plantexando o Goberno do Partido Popular. Volvemos a la pregunta, que margen de tiempo le dá usted, señora Bouza? O propio Goberno do Estado fala que en 2012 non se vai crear emprego, non? Eu creo que eso temos todos claro, non? Eu creo que tamén hai que lembrar que con esta mesma normativa que se acaba de cambiar se crearon millóns de postos de traballo, que con esta mesma normativa España chegou a ter un 7% de desemprego, só un 7% de desemprego, con esta mesma normativa. É dicir, que esta mesma normativa é válida para un espazo onde haxe a creación de emprego, porque serviu para crear emprego. Tamén hai que decir que se non hai crédito ás empresas non se xenera actividade económica e se non se xenera actividade económica non se crea emprego. E, por tanto, o problema da xeración de riqueza é outro. Esta reforma plantexa outra cuestión moi importante. Cando haxe riqueza e cando haxe emprego, que riqueza e que emprego queremos ter? Queremos máis riqueza, máis desigual? Ou queremos un emprego que xenere igualdade social? Podemos ser un país moi rico e moi desigual. Estados Unidos é un país moi rico e moi desigual. Por que? Porque o seu mercado laboral é un mercado que permite a precarización do traballo. Queremos nós esa sociedade? O BNG, dende logo, non quere esa sociedade. Bueno, pasamos al siguiente tema de la noche. Hace 30 años, cuando se creó el primer Parlamento de Galicia, solo 3 diputadas ocuparon un escaño. Hoy, 30 años después, de los 75 diputados que conforman la Cámara Autonómica, 38 son mujeres. Es en este momento el único Parlamento de España con una mayoría femenina. Por primera vez en sus más de 30 años de historia, en el Parlamento gallego hay más mujeres que hombres. Lejos quedan los tiempos de la primera legislatura, allá por el año 1982, cuando solo 3 diputadas podían hacer valer su voz entre una abrumadora mayoría masculina.
Desde entonces, la composición de la Cámara gallega ha cambiado mucho, adecuándose poco a poco a la progresiva paridad de la sociedad que representa. Pero hasta esta semana los hombres siempre habían sido mayoría, solo las numerosas bajas que ha habido durante esta legislatura, sobre todo por parte del Partido Popular, han hecho posible que las mujeres se hiciesen con el dominio numérico del Parlamento gallego. Un Parlamento que, recordemos, está dirigido por una mujer, Pilar Rojo, y que además desde el martes cuenta por primera vez con una portavoz parlamentaria, la nacionalista Ana Pontón. Son sin duda avances que reflejan la progresiva incorporación efectiva de la mujer a la vida política de nuestro país, pero de todas formas desde el Grupo Socialista no los consideran suficientes. Las 11 diputadas del Partido Socialista gallego se negaron a aparecer en la foto de familia que se sacaron el resto de sus compañeras. No les pareció correcto celebrar una paridad casual, fruto de las renuncias de otros diputados. Aprovecharon para acusar a la Xunta de desatender las políticas de igualdad y al Partido Popular de situar a las mujeres en los últimos puestos de las listas electorales. Reclaman que se modifique la ley electoral para garantizar la alternancia de sexos en las candidaturas. Cuando esta reforma se apruebe y la paridad efectiva se alcance en las elecciones, habremos alcanzado el día histórico que los socialistas accederán de buena gana a celebrar. Bien, esa era la foto, la tenemos ahí en pantalla, la foto de familia de las diputadas. Ahí la tienen en pantalla, la foto de familia de las diputadas, donde creo que están 21, me parece, diputadas del Partido Popular y 6 diputadas del Bloque Nacionalista Galego. La pregunta, lo siento mucho, va a usted, señor Toxo, ¿por qué no estaban las diputadas socialistas en esta foto? E por que vai a sentir vostede? Non sei, eu se lo pregunto. Non, vostede non o decidiu. No, claro, evidentemente quen o decidiu foron as propias deputadas socialistas que entenderon elas, evidentemente, que esta noticia, que era, na súa opinión, anecdótica, tiña sido elevada a nivel de categoría. Eu creo que en un momento determinado a alguén, probablemente no Partido Popular, deuse de decir, caramba, eureka! ¿Usted tamén cree que é anecdótica? Eu sí penso que é anecdótica, e ahora si mo permites, me explico. Deberon de decir, eureka, xa somos máis. E é unha noticia que en ese sentido ten a súa importancia, a súa originalidade, porque precisamente o Partido Popular non se ten caracterizado por ser un partido que propoña a igualdad política entre mulleres e homes. Me explico. O Partido Popular, cando comenzou esta legislatura, tiña un 34% de mulleres. É dicir, tiña 13 de 38, non é así, de 38 deputados, 13. O Bloque Nacionalista Galego cumpría a raxa tabla, porque tiña, se non recordo mal, un 50%. Temos 6 listas mulleres, cremallera. 6 homes, así, non? E o Partido Socialista tiña un 44%. Tiña 11 mulleres de 25. Logo, que ten acontecido? Pois que cando transcurre o 75% da legislatura, 8 hombres do Partido Popular marchan e son sustituídos, curiosamente, por 8 mulleres. No, eso non é certo. Bueno, pois por moitas mulleres que permiten, equivocareime nunha ou dúas. E é unha alegría estupenda ver que hai tantas mulleres que entran, pero que non estaban nos primeiros postos da lista, senón este resultado non hubiera sido posible. Por lo tanto, a mí pareceme que está moi ben, pero que hai unha lei da igualdade, primeiro, que o Partido Popular nunca cumpliu, e é unha lei asinada por nós, votada por nós no Parlamento, aprobada legislativamente, pero que non cumpliu, e logo vai haber, dentro de pouco, unha proposición de lei onde se vai a demostrar, non o que poidamos decir aquí, ou neste faladoiro, os que estamos, senón que se vai a ver a vontade política de cada un dos grupos para ver si se garante a igualdad en listas próximas. Volvamos al hecho anecdótico, como usted lo considera, o como su partido lo considera. A mí me gustaría que viéramos esos gráficos de la evolución del Parlamento de Galicia. Ahí tienen, tal y como está configurado en este momento el hemiciclo, ¿no? Mujeres y hombres, y tal y como está en la primera legislatura, ahí ven las 3 mujeres que ocupaban escaño. En la segunda legislatura solo 2 mujeres, porque una ya se había salido, y la diferencia con 2012, ¿no? Esa diferencia, no me va a decir usted, ahora se lo pregunto a usted, no es anecdótica, ¿no, señora Bouza? No es anecdótico esta diferencia entre 2 y 38 en 30 años. Non é anecdótico porque eu creo que é un reflexo de que vivimos en unha sociedade na que a posición das mulleres non ten nada que ver coa de hai 30 anos, non? Efectivamente, eu creo que
é un acto simbólico, é un momento simbólico, non? Que por primeira vez haxa máis mulleres que homes no pleno do Parlamento. Que merece unha foto. Creemos que merecía unha foto. E despois é o momento, despois da foto e despois de un acto que dentro de 20 anos as nosas fillas verán con orgullo, entón podemos empezar a preguntarnos como se chegou a esa foto, non? E eu creo que efectivamente é unha pena que esa foto non se pudera facer no primeiro pleno da legislatura e non agora, porque efectivamente é resultado de que as mulleres, cando a lei non impide que sexa así, adoitan ir nos últimos postos das listas. Eso é certo e eso a nós tamén nos pesa, e o BNG ten listas cremallera. As mulleres e os homes ocupan postos en todos os tramos das listas, non? Pero, de todas maneiras, eu creo que eso non lle debe restar o valor simbólico de unha foto que nos sabemos que non é a foto do poder, o sabemos, a foto do poder é unha foto masculina, pero que nos gustaría que algún día fora a foto do poder. E eu creo que tamén é un recoñecemento a todas as mulleres que durante moitos anos, algunhas non o poden ver, ou algunhas o millor non chegamos a ver o resultado final, no? Pero durante moitos anos peleamos para que a foto do poder fora unha foto paritaria, e por eso, aínda que sabíamos que podía ser utilizada políticamente para vender algo que non é verdade, porque somos... facemos unha oposición moi rotunda á falta de políticas de igualdade por parte do goberno do PP, pero, malia iso, pensábamos que non podíamos estar fora desta foto tan importante para o país. Señora Pardo, su opinión? Sí, bueno, era un día moi importante, non? O día da foto, esa foto estaba moi cargada de simbolismo, porque non só había no Parlamento de Galicia 38 mulleres, por riba de 37 homes, sino que tamén nese pleno se estreaba unha voceira muller, que era Ana Pontón, do Bloque Nacionalista Galego. Eu creo que tamén era unha cuestión moi importante, porque tamén era a primeira vez que unha muller era voceira do seu grupo, ou é voceira do seu grupo na historia do Parlamento de Galicia. Por tanto, a simboloxía non era unha simboloxía do Partido Popular, eu creo que era unha simboloxía de todas as mulleres que estamos agora mesmo defendendo os intereses de todos os galegos e de todas as galegas no Parlamento de Galicia. Por tanto, eu creo que as diputadas socialistas se equivocaron, porque, bueno, di o señor Luís Toxo, que, por certo, está el aquí, non hai ningunha diputada socialista defendendo a súa postura, será porque resulta difícil defender esa postura por parte dunha diputada socialista de Sinto Papel, que che toca hoxe aquí, Luís, porque realmente é difícil defender a postura que mantiveron as diputadas socialistas nunha cuestión institucional deste tipo. E fala de que unha cuestión anecdótica se levou a categoría. A categoría se levou cando se aprobou a Lei de Igualdade do ano 2007 polo Partido Socialista, porque a categoría se levou cando na propia lei se exixía un número de mulleres nos consellos de administración das empresas, cando se exixía un número de mulleres nas listas electorais, cando se exixía un número de mulleres en postos de poder. Aí se levou a categoría. E esa categoría, pois chegamos a un punto no que efectivamente non é unha anécdota, non é unha simple anécdota, é unha cuestión de representatividade das mulleres no poder de Galicia, porque o Parlamento de Galicia é, quizás, agora mesmo é na institución na que reside o poder, porque, aínda que temos o Executivo, o Executivo depende do Legislativo. E hai que facer unha división clara. É dicir, a señora Bouza decía ahora, aínda que non estemos de acordo cas políticas da Xunta, pero unha cousa é o Executivo e outra cousa é o Legislativo. E outra cousa é unha foto institucional, que vai a facer unha visibilización da muller, que creo que é moi importante esa imaxe, é moi importante para que as mulleres se vexan visibilizadas, identificadas con todas as representantes dun grupo ou doutro que nos atopamos agora mesmo no Parlamento de Galicia. E o Partido Popular, sinto dicirlle, señor Toxo, que sempre cumpriu a Lei de Igualdade, pero xa antes de que houbera a Lei de Igualdade, o Partido Popular tuvo a mulleres en postos de representación, porque lle lembro que a primeira presidenta do Congreso dos Diputados foi unha muller posta polo Partido Popular, a primeira muller presidenta do Senado foi unha muller posta polo Partido Popular, a primeira muller presidenta da Comisión Europea
Loyola de Palacio, en paz descanse, tamén foi unha muller posta polo Partido Popular. Nós nunca precisamos cuotas para poñer a mulleres en postos de representación, en postos de poder. Bueno, antes de que le conteste, señor Toxo, un minutito solamente antes de que le conteste, porque me gustaría que viéramos también un segundo gráfico donde hacemos una comparativa un poco con los parlamentos autonómicos, ¿no? En Galicia ya vemos está a la cabeza, Andalucía luego con un 49,54% de mujeres en su parlamento, Cataluña con un 42,96%, Navarra con un 36% y Aragón, que entiendo que es la comunidad que tiene menos mujeres en su Cámara, 35,82%. Son porcentajes altos, no dejan de ser porcentajes bastante altos. Y creo que tenemos también el segundo gráfico que hace referencia, me parece que al Senado y al Congreso, no sé si lo podemos enseñar, mis compañeros, no, parece que no lo tenemos ahí, pero bueno, que también eran minorías, todavía más minoría creo en el Senado más que en el Congreso, que debe rondar, creo que son 130 diputadas de 350 que tiene el Congreso de Diputados. Señor Toxo, le dejo contestar tanto a la señora Bouza como a la señora Pardo. Non lles contesto exactamente a elas, contesto os argumentos que teñen elas. A min decíame nunha ocasión don Fernando Sabater tomando un café con el, cando eu lle decía que, bueno, respetaba moito a opinión súa, que non facía falta que lle respetara para nada a opinión, bastaba con que o respetara a él. Eu, as miñas dúas compañeras, teñolle un gran respeto. Non tanto a algúns dos argumentos. Quero dicir que, se non houbera homes como a min, e eu son, desde logo, dos que teñen menos importancia, que defenden a igualdade e os dereitos das mulleres dende fai moito tempo, quizabes, e homes como Zapatero, que si teñen moita máis importancia, pois quizabes este proceso houbera sido máis lento, porque mulleres, non nomeo a ningunha das que están aquí, que me constan que son tamén defensoras en este sentido, pero hai moitas mulleres que esta defensa, dende logo, estando na política, non a teñen feita. Por lo tanto, cando digo anecdótico, non quero decir por menosprecio a incorporación das mulleres, non se entenda así, porque sería entendelo moi mal. Me estou referindo a que lle falta, pois, certa coherencia política e ten certo tufo ao oportunismo, na miña opinión. Bueno, é que eu non podo estar de acordo con eso. Perdóname, Paula, eu creo que as mulleres, a presencia das mulleres ten valor independientemente de cal sea a opinión das mulleres, a ideoloxía das mulleres ou a posición das mulleres. As mulleres non feministas tamén son mulleres e a súa presencia tamén conta como presencia femenina. Entón, eu creo que a ideoloxía das mulleres da foto non ten nada a ver coa idea, co símbolo de que somos mulleres, que estamos ali para facer política segundo a nosa ideoloxía, a de cada unha, que será moi diferente entre nós, pero que somos máis da mitad da sociedade e que está ben que seamos máis da mitad do Parlamento. Sí, pero que quede claro que a miña presenza aquí non vai en menoscabo das moito menos. Eu dicen que eso non pode ser un argumento. Non digo que vaya menoscabo, digo que elas non tuveron que estarán moi felices de que estea tiñan que vir a defender esa postura, porque como ti moi ben dixeches ao principio e puntualizaches moi ben, que foi a súa opinión, que foi a súa decisión e tomada por as diputadas, porque eu tamén son consciente de que os diputados socialistas tampouco estabades moi de acordo con esa postura, pero bueno, non sei de onde sale esa conciencia, eu non teño esa conciencia. Hubo diputados que dixeron que, bueno, que eles non compartían moito esa tal, quizás algúns que defenden máis a igualdade ao mellor do que ti dis que a defendes, o grado de información que tres a través deles, pois no, pero quero dicir que hai diputados que coincidían con que a foto era unha oportunidade para visualizar as mulleres, non? Entón, eu, a pesar de que son totalmente oposta á ideoloxía do Bloque Nacionalista Galego e máis ou mellor a corrente da UPG que representa Ana Pontón, eu estou encantada de que sexa unha muller voceira do BNG. A verdade é que para min foi un gran día, o día deste pleno, desta semana no Parlamento de Galicia, contar cunha muller voceira, que por primeira vez na historia de Galicia teñamos unha muller voceira. A pena que sinto que non fose do Partido Popular, pero, bueno, pero é do Bloque Nacionalista Galego. Paula, todo chegará. No, bueno,
que sí, pero quero dicir que nese sentido non é unha cuestión de ideoloxía. Eu creo que se queremos remar en favorecer a igualdade de oportunidades, que temos que remar todos no mesmo sentido, non é unha cuestión de ideoloxía. Aquí, precisamente, no eido da igualdade é onde menos diferenzas debíamos de ter políticas, é onde menos diferenzas debíamos de ter, é onde máis unidos debíamos de estar todos os partidos políticos. Paula, vamos a ver, eu creo que hai dúas... Con independencia de que hai cuestións nas que non coincidimos. Hai dous espazos diferentes. Eu creo que o espazo da representatividade, de ser mulleres e, por tanto, ter dereito a ocupar o espazo que socialmente nos corresponde. Non ten nada que ver co acordo sobre políticas de igualdade, non? O sea, nos temos unha posición totalmente contraria ás políticas de igualdade ou a falta de políticas de igualdade deste goberno. Entón, eu tampouco quero que se entenda que a nosa posición de apoiar o valor simbólico desta foto ten que ver con ningún tipo de acordo sobre as políticas de igualdade. Concordarás comigo en que o fondo, que neste caso pode ser unha visualización, que beneficia a todas. Beneficia a todas, e que ninguén está poñendo ningún tipo de característica, nin ningún tipo de connotación política a esta foto. É unha cuestión de visibilización. Quer dicir, que no fondo estamos todas de acordo. Agora ben, que evidentemente temos diferentes formas de implantar políticas de igualdade. Por suposto, moitas veces temos discutido no Parlamento e noutros eidos pois de como facer as cousas. Eu son consciente, porque me o dixo pois algúns dos compañeiros do Partido Popular, de que no caso, por exemplo, de Paula, foi moi feliz, estivo moi satisfeita cando a primeira muller que ocupou a plaza de presidente do Parlamento douse na persoa de unha socialista. Tamén se alegrou, como non? E agora se alegra, ela mesmo di, cando hai unha muller que é voceira do seu grupo. Naturalmente que sí. Pero é que iso é normal. E nós tamén nos alegramos. Non só nos alegramos, senón que propuxemos a primeira presidenta do Parlamento de Galicia. Cando digo nós, digo Partido Socialista de Galicia, Grupo Parlamentario Socialista. Ese tipo de cousas estamos completamente de acordo. Eu digo que a mí me parece que houbo algo de oportunismo nesa foto, pero que en todo caso, como símbolo, xa que saleu tantas veces igual que a bandeira, pois está ben, pero tampouco lle dou unha importancia determinante como para dedicarlle, pois, sei, un programa inteiro. Está ben, podemos seguir razonando todo o que queiramos. Está ben. Eu creo que tamén se sensibiliza moito. Si puedo, e que non se siente como precedente, discrepo. Que non siente precedente porque trato evidentemente de mantener mi imparcialidad. Si les parece, vamos a hacer un monográfico sobre igualdad, porque es un tema que tenemos en el tintero, evidentemente, y hablaremos de políticas de igualdad, Carla, no de fotos. Non me sinto, digo pola verdad, podedesme creer, mirándome aos ollos, nada discriminado nesta reunión na que eu son o que galego eres, Luis, que galego eres. Nada discriminado me sento. A gusto, moi a gusto me sento. Bueno, les propongo que vayamos con la siguiente pregunta del telespectador. Adelante, Marcos. La segunda pregunta de la noche nos habla de la escisión del bloque nacionalista gallego, pero antes de formularla, permítame, como siempre, recordarles a nuestros espectadores que pueden enviar sus propias preguntas al correo electrónico galiciaopina@populartv.net. Y dicho esto, vamos con el correo de Javier Carrasco, un espectador preocupado por la salida de Beiras y sus irmandiños del bloque nacionalista. Javier quiere saber si les parece responsable dividir la casa común del nacionalismo gallego. Comprende que existían diferentes sensibilidades dentro del partido, pero no alcanza a ver que el nacionalismo gallego vaya a salir reforzado de esta decisión. ¿Ustedes qué piensan? Bueno, no sé si darle primero la palabra a la señora Bouza y que empiece ella por intentar dar una respuesta a esa pregunta. Eu creo que os compañeiros que deixaron o BNG teñen pois, toda a legitimidade para facelo e para intentar construir fora do BNG outra alternativa, non? Toda a legitimidade. Creo que estamos vivindo unha situación moi crítica do país. Creo que a cidadanía demanda dos grupos políticos responsabilidade e prioridade en resolver os asuntos do país. E eu creo que os meus compañeiros e compañeiras do BNG e eu mesma todos os pasos que tomamos os damos porque creemos que son o mellor para o país. A unidade do nacionalismo é útil
si é útil para resolver os problemas de Galiza. Temos discrepancias sobre como é a mellor forma de resolvelos, pero todos e todas, dende o nacionalismo galego, facemos o que facemos porque creemos que é a mellor forma de dar solución aos problemas de Galiza. Señor Toxo? Eu normalmente non entro nunca en consideracións desta natureza, pero, bueno, como estamos en confianza e na casa, pois o que decía Borges, eu son un especialista no pánico. E claro, cando a situación do país, incluso cando os resultados electorais non son bons, non son todo vos que un quixera, prodúcense movimentos sísmicos, a veces, de moita intensidade, en todas as formacións políticas que non ganaron as eleccións. É certo que moitas veces o resultado electoral, cando un ten que explicarlo ao día seguinte, o explica, non se verde nin se gana, se explica, non vou explicarlo porque xa o explicaron moitas persoas antes que a min, pero isto obriga a todos os que non tivemos un resultado a facer reconsideracións e produce tensións internas, que non son malas, porque desa síntesis normalmente sálese máis reforzado e con novas ideas, mentras que os que xa están instalados empezanse a deteriorar. E non é que eu queira que se deteriore ninguén, pero sí que se empezan a deteriorar. Xa se están perdendo un puntiño, 2 puntiños, 3 puntiños cada mes, xa se empezan a deteriorar, porque é así, o goberno deteriora. Claro que o que non o ten tamén queda moi deteriorado. Señora Pardo. É certo que o goberno desgasta e, sobre todo, en época de crise, desgasta máis porque as decisións que hai que tomar, e os vimos aquí nesta mesa, pois son duras e difíciles e, bueno, probablemente se xa unha perda de votos de xente que antes contaba contigo e agora, como lle toca o bolsillo ou a súa situación persoal, pois, lóxicamente, non ten tanta simpatía polo que está gobernando e lle está metendo o dedo no ollo. Respecto ao Bloque Nacionalista Galego, a min non me gusta entrar tampouco nas situacións internas de cada partido, porque todos nun momento determinado, todos os partidos tivemos algún momento de crisis convulsas, de catarsis e, sobre todo, como dixo Luís, efectivamente, nun momento de perda de apoios electorais é máis importante, non? O que si me preocupa máis é, algunhas das manifestacións que teñen feito algúns membros do Bloque Nacionalista Galego agora nestes días, non? Pois decía o ex-senador Pérez Bouza que se iba porque, os que tiñan gañado a Asamblea quedaban aí para facer manifestacións, salir á rúa a protestar e que en realidade non se sentía identificado con eso. Eso me preocupa máis porque efectivamente o partido que está no goberno lle gusta ter unha oposición que poda dialogar, que poda chegar a acordos e para resolver precisamente os problemas dos cidadáns que son os que realmente temos que dar resposta e non a estas liortas internas que ao final é inevitable que as haxa, pero sí é certo que os cidadáns demandan outra situación e eu espero que se resolva pronto a situación do bloque e que se resolva como se resolva, o que está claro é que vai cambiar o mapa político en Galicia e se abre un período interesante a nivel de análisis político. Desde luego que sí, y desde esta casa y desde este programa lo seguiremos puntualmente. Señor Toxo, muchas gracias por su presencia, minoritaria esta vez aquí en esta mesa. E iso que non puden falar do obispo de Solsona, que merecería hoxe un aplauso. Pues se lo damos el aplauso al obispo. Señora Bouza, muchas gracias también por su presencia aquí. Señora Pardo, encantada de tenerla por aquí, espero que vuelva. Y a todos ustedes, muchísimas gracias por su atención. Les espero el próximo martes, estará con nosotros el conselleiro de Administraciones Públicas y secretario general del Partido Popular de Galicia, Alfonso Rueda, en la tertulia con nuestros periodistas. Hasta entonces, muchas gracias y pasen una feliz noche.